Imos ao gallofe por unhas razóns primeiras, porque aquí é importante que escoitedes a Luís Villares, que é o próximo presidente da Xunta de Galicia, un magistrado incorruptible, que nun país destruído e onde se impuxa a injustiza vai facer xustiza dende o Parlamento e o Goberno da Xunta de Galicia. E, en segundo lugar, porque imos ao gallope para chegar a San Caetano, e iso que importa o día 25. Só vos vou marcar 4 fitos na loita democrática do pobo galego no último século, dende hai 100 anos exactamente, que para min marcan fitos, entre outros moitos que houbo, que nos conducen até aquí. O primeiro, hai 100 anos, as Irmandades da Fala. Foron pioneiras a Irmandade da Fala da Coruña e a Irmandade da Fala de Compostela, precisamente as dúas cidades xemeas, agora gobernadas por Martiño Noriega e por Xulio Ferreiro, e, por lo tanto, gobernadas por todas e todos vós, por os cidadáns erixidos en protagonistas, e iso foi en maio do 16, e construíron o primeiro proxecto nacional en institucións, a Asamblea Nacionalista de Lugo 18, a primeira vez que se establece un Estado galego nunha estrutura federal confederal a nivel da Península Ibérica e onde xa lle daban o voto ás mulleres cando ainda non se lle daban en Europa. Esa é a nación artellada. O segundo é nunca máis. No inverno 2002 ou 2003, eu dixera no Parlamento de Galiza que daquela esborrallouse o Estado e emerxeu a nación, os cidadáns. En realidade é a cidadanía do común en pé a defender o país, a defender os ecosistemas da beiramar e a defender as clases populares por si mesmas, que eran as únicas que daban contido a nosa nación. Por lo tanto, temos a nación e temos a cidadanía. E nunca máis foi precisamente o comenzo desta etapa en que o protagonismo dos cidadáns do común desembocou no que foron as mareas municipais, a primavera de 2015, a primavera galega, as mareas municipais de unidade popular, e esa vez os cidadáns e as cidadás protagonistas no goberno dos concellos para botar fora ao partido podre, ao partido patibulario, ao partido que esmaga os cidadáns, ao partido que debía estar todo el metido no trullo como corresponde. E agora estamos logrando 2006. É a grande marea galega, é En Marea, é a síntese dos combates precedentes que nos conduciron hasta aquí. É a nación e os cidadáns protagonistas na conquista e no exercicio do poder político no Parlamento e no goberno galego, e no roteiro de darlle o finiquito a putrefacta segunda restauración borbónica para establecer os dereitos dos cidadáns como é debido nun marco republicano, que ese é o norte que nos ten que guiar a todas. Esta é unha etapa e para eso Luís Villares é o líder desta organización, é o líder que temos que poñer o domingo con unha maioría no Parlamento de En Marea e presidente da Xunta de Galicia para restaurar o Estatuto de Galiza que foi destruído por estes e para abrir o camiño ao cambio do marco constitucional no que podamos ser un pobo libre e fraterno con todos os demais povos do Estado. Nada máis.